La Consellería de Innovación e Industria destinará cerca de 1 millón de euros para obras de mejora en 4 polígonos industriales de la provincia. El objetivo, dar respuesta a las necesidades de estos 4 concellos y también de los empresarios. Que é unha demanda dos propios concellos, pero tamén dos empresarios e dos industriais que neles están. En algún caso estas actuacións eran necesarias por deficiencias que podían ter anteriormente, ou ben as novas necesidades tamén dado o seu crecemento. Estas actuaciones se desarrollarán entre este año y 2009. As melloras céntranse en diversas obras en viais e urbanización dos mesmos no polígono de Trado, en Pontedeva, no anelado eléctrico centro de transformación de suministración de enerxía e melloras viarias do polígono das Pedreiras na Rúa, no polígono de Santa Marta acondicionarase e mellorarase o seu acceso sul en Vilar dos Santos e as obras de acondicionamento no vial, cámaras de seguridade, central e centro de control no polígono de Barreiros en San Cibrao de Viñas.